A loita polos dereitos das mulleres non só as implica a elas, senón que implica tamén a toda a sociedade. Conscientes desta situación, dende a Deputación de Pontevedra trabállase para conseguir que os máis novos se comprometan coa causa e conseguir eliminar tanto as desigualdades entre homes e mulleres, como eliminar tamén a violencia machista. A idea de facelo nun campamento tamén é esa, non? Interaccionar coa xente máis nova, que, ao fin e ao cabo, é o público obxectivo deste programa, e o feito de que poidan ver en directo a unha muralista ao longo destes días e un deseño que vai en progresión, pois eu creo que é unha parte como máxica, non? E a verdade que é unha oportunidade. Na actividade estiveron presentes 200 nenos e nenas que participarán na cuarta quenda dos campamentos de verán de Poaventura. Lanzada aos cativos e cativas puideron facer as súas preguntas coa artista e a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Eu estou francamente emocionada de ver a esas nenas e a eses nenos que estaban tan atentos, tan participativos e participativas, que facían reflexións tan intelixentes, porque eso significa que algo va a cambiar, porque imos cambiar todo. Este colorido mural é obra da artista manchega Paula Fraile e titúlase Indiferenza e está previsto que remate entre hoxe e mañá. Estivemos tamén con ela e isto foi o que nos contou da súa obra nesta instalación día lanzada. Bueno, yo me he centrado en la fragmentación del paisaje, un poco en el tema de la violencia cuando recibes un insulto o bueno, surge un maltrato, que es un poco a diario, ¿no? Pues para mí existe como una fragmentación en mi paisaje, ¿no? Y bueno, pues he utilizado trozos, fragmentos de mis paisajes diarios y he hecho esta composición. Mulleres en Acción Violencia Cero reúne o traballo de 25 artistas especializadas en ámbitos como a pintura, a música, a danza, o teatro, a poesía ou o grafiti, vinculadas todas elas pola vontade de ofrecer a súa obra un firme discurso en favor da igualdade de xénero.